outro vídeo, cosa corta. E ahora vamos hacia facer recorrido hacia outro sitio. Aquí estamos na Molinera Ourense. Como sabedes, aquí estamos frente a Molinera Ourense. Como sabedes, hai un cadaliño. Hai tamén, por exemplo, palomas. Como sabedes, o río está todo che de merda, todo de escombro, con botellas, plásticos, todo o río contaminado. Este é un paseo para personas, para peatóns, e para bicicletas, e monopatís tamén. Aquí vai xente que están facendo unha construción. Bueno, e agora vamos seguir hasta casa.